regresan de fin de semana cargados cos seus portátiles, algún incluso abulta máis ca eles, pero non lles importa porque son os cocos e os pingotas, os novos, a vez que pequenos, cracks informáticos teenses. Aínda que non o pareza, a súa particular aventura cos ordenadores comezou hai tan só un mes. Aquí está el cable. Este proxecto surde pues, da idea de levar, de continuar un pouco o traballo que facemos na aula, porque, bueno, nos dentro das rutinas de todos os días traballamos co ordenador, chegamos á clase, miramos o correo, os pais nos mandan correos, os nenos contestan eses correos, revisamos o blog que é unha actividade que facemos todos os días, mirar o blog, os vídeos novos que metemos no blog, sempre que hai algunha actividade, pois os cumpleanos, os colgamos no blog. Contame que é isto e como se encende, que faz con ele. Non sei. Como que non sabes? A ver, como se chama isto? Ordenador. E para que serve o ordenador? Para manejar. E que faz no ordenador? O ordenador é para estudar ou para que? Para jugar. Para jugar. ¿Qué estás haciendo? A ver. Esto. Jugando un juego de Bob Esponja. Encendelo. E escoitándoos, non é de extrañar que a estas alturas non se lle resista a ningún segredo informático, aínda que non todos comparten os mesmos métodos. E de repente reciben unha chamada, unha videoconferencia dos compis de Reboreda. Non vos podeis imaginar o que lle gusta cando lle mandan un correo da casa. Iso é algo? Nos todos os días revisamos o correo e están expectantes a ver quen manda un correo. E a cara da persoa que recibe o correo é... Incluso hai aplausos, abrazos, porque recibiste un correo. Pero ademais dos correos dos papás, hai outras estrelas da informática ou da tele, pero estrelas ao fin e ao cabo. Facemos o truco de que para traballar un pouco que nos queremos, a lectoescritura, as matemáticas, pois metemos actividades que sabemos que para eles son motivantes. Entón, simplemente poñerlle a Dora Exploradora ou a persoa se de pouco yo e sabemos que iso vai a ser moito máis motivante para eles e van a... Bueno, vai a ser máis fácil que aprendan e que queran facer esas actividades. E contádeme que o que máis vos gusta de todo o que facedes aí no ordenador. Dora. Dora? Sí. É o mismo pingüino. E que é iso do pingüino? Que tens que coller a letra, es que cae co teclado. El de Dora. E que fai o de Dora? Pois hai puzzles, hai palabras para ponerlas. Que si le das dos besos paran de cantar. Se lle das aí no rato? Sí. Dale el olor e xoca esto. Un pozo. E da escola, os portátiles viaxan nas fins de semana ás casas destes 21 pequechos informáticos. Lo llevamos todo, pero como solo hai 5, un aula lleva 5 e los otros 10 se quedan sin ordenador na semana e a la outra semana se llevan el ordenador los otros. Fan artimañas, cando alguén falta, pois di, que hoxe non veo fulanita ou fulanita, entonces podo levar eu. Sí, a verdade é que hai, bueno, o de levar o ordenador o venres non se lle esquece a ninguén. E a vos non vos gusta nada o ordenador, verdad? Sí, a mí sí. Sí. A mí tamén. A mí. Yo tengo muchos ordenadores en mi casa. Sí. Y yo un naranja. Pois, ainda que parece mentira para moito destos nenos, hai un mes ordenador, era o gran desconhecido, pero agora non hai segredo informático que se lle resista. Que trema Bill Gates porque chegan os cocos e os pingotas. Para comelos, non me dirán vostedes que non. Pois destes tan noviños, imos presentarles agora a Bisi Cooper, a muller máis bella do mundo. A señora Cooper acaba de entrar no libro Guinness.